é material inservible que resulta da descomposición ou destrucción dunha cousa. Por exemplo, podemos chamalo lixo ou refugallo. Temos dous tipos de residuos, orgánicos e inorgánicos. Os orgánicos son aqueles que teñen a característica de poder desintegrarse rapidamente noutro tipo de materiales orgánicos. Un claro exemplo deste tipo son os restos da comida que tiramos ao lixo. Residuos inorgánicos son aqueles que teñen unhas características químicas que impiden a súa descomposición ou que esta é extraordinariamente lenta. Exemplos destes son os metais, plástico, vidro, etc. Reutilizar é darlle novos usos aos produtos, evita que se cometa en refugallo. Estamos instalados na cultura de usar e tirar. 5 xeitos de reutilizar na nosa vida cotiá. 1. Donar roupa, xoguetes e outros produtos en bo estado. 2. É preferible mercar bebidas en envases de vidro. 3. Reutilizar roupa gastada para facer trapos. 4. Reutilizar os vasos de plástico. 5. Utilizar botellas de refresco, grandes como botellas de agua. Reciclar. Cando o refugallo é inevitable, aínda temos unha última oportunidade. Rescatar todo o posible que xa non serve dándolle un novo uso. Hai que ter en conta que non todos os residuos son iguais. Segundo a súa composición, teñen que ter un tratamento diferenciado. Contenedor azul. Botamos papel e cartóns, revistas, libros, xornais, cadernos en argolas, grampas nin arames, cartóns de ovos, caixas, etc. Non botamos papel e cartóns con restos de graxa, papel de calco, cartóns de leite, viño ou zume. Contenedor amarelo. Botamos envases de plástico, latas e briks. Non botamos xoguetes, cepillos de dentes, rotuladores e cables eléctricos. Contenedor xenérico ou de orgánicos. Botamos restos de comida, coeiros e compresas, panos de mesa e servilletas de papel usadas. Iglú é un colector de vidro, pero non hai que botar tapas, tapóns ou cortinas. Tampouco vidros especiais como pantallas de televisións, lámpadas ou espellos. Tamén hai outros tipos de contenedores: pilas, roupa, aceites, fluorescentes, CD e DVD, tóner e cartuchos de tinta de impresoras. Contenedores de tapóns de plástico. Punto limpo, no que se botan cousas grandes e pesadas. Hai de dous tipos: liña marrón, mobles, armarios, camas, ordenadores, televisións. 2. Liña branca, electrodomésticos como lavadoras, neveiras, etc.